Con música popular e ledicia, os do equipo fixeron por un día de cantareiros e cantareiras como agasallo os usuarios nunha das múltiples actividades que integran o programa do 30 aniversario deste centro. Hoxe era a tarde de teatro, con obras protagonizadas por estes grandes actores que son os usuarios da residencia Geriatros. O día de hoxe comezou cunha misa e un obradoiro de roscas e xa pola tarde os maiores deleitaban o público con momentos como este. Mano, pero voulle contar. O director, ele veu ali á cociña a mirar ali, que estábamos facendo de comer, e veu probar ali a normal, hai que probar as comidas porque despois os nenos queixan e hai que saber que comida se está dando. Claro. E andou ali probando e marchou. Pero ao chegar ali nunha marmita, colleu a curva tan cerrada que se lle foi a perna direita e caeu. A grandísima suerte que foi era que estaba a tapadeira da marmita deixada. E chega a estar cerrada. Anda, Carmiña, que exagerada é usted. Oye, así como yo estou contando. Eu revolví. Claro, eu non podía botar a mal. Que cousa máis rara, porque non podría usted estar de risa, vete. Non, eu rirme non. Pero se me meto con dedo na boca fogo. Eu non lle podía tocar porque tiña as maus adobadas. O sea que a usted pillou-no cas maus na masa. Sí. Ver, xa decía eu, algo hai. Sí, pero veulle a cociñeira enseguida. Ticre, ai, por Dios. E ela só pedía hielo. Tráigame hielo. E despois non hai. Como que me está dicindo? Non, que nun colegio non hai hielo. Non Con todas as caídas que hai, os golpes que teñen os nenos, e non hai hielo para unha ferida, cualquier cousa, é o primeiro que se pon. Usted verá, non había hielo porque non xiou. Non xiou, non había hielo. É usted tan simpática como o Manoliño. Igual. Ben, de isto vou tomar eu nota, porque hai que ter en conta que é un remedio casero por nosas abuelas. Usted recordará que aplicaban moitos remedios caseros. E son os millores. Entón, isto vou arreglar eu. Verá, a cociñeira trouxe un paquete de espinacas, espetou que... Caramba! Olha, ali o seguinte, veu con unha pirineta, traje e corbata, non se lle nota. Onda! Caramba! E a cociñeira que pensaba que era papel. Por que non pensar? No día de mañá os actos do 30 aniversario continúan cunha visita á gardeiría Galiña Azul e pola tarde un encontro cos usuarios da residencia Geriatros de Monforte. Xa o venres haberá pasacalles e novamente misa e un xantar especial seguido dunha tarde de baile amenizada polo dúo Togallán. O sábado clausúranse os festexos de aniversario coa actuación do grupo de baile tradicional e pandereteiras da Asociación Os de Iquí de Taboada. Déixese de lerias e vamos ao importante. Te pregunte. A ver, ti, neno, como andamos en geografía? Más o menos. Dime logo que río pasa por Chantada. O Mississippi, señor, o Mississippi. Moi ben, rapazinha, a noite vamos cruzar os dous. Que ahora mismo lle abro un expediente. Te pregunte. A ver ti, rapaciño, se polo menos sabes algo. Dime que é que escribiu o Quixote. Eu non fui! Me faltaba por aquí. Ahora mismo lle abro o expediente. Como que? Un rapaz de moi boa familia. Si lle digo que non foi, é que non foi. Pero mire, o rapaz díceme que non foi e que non foi. E por encima vai o pasmón do profesor e dice que o rapaz é de moi boa familia. E se di que non foi e que non foi. Vamos a ver. Que ese coche que veo aparcado toda a mañana en el concello? Non, señor inspector. Señor inspector, puedo estar hecha un poco baja.
le digan nada. Usted pode entender isto? Pregúntolle ao rapaz que escribiu o Quixote e díxeme que el non foi e que non foi. E por encima vai o pasmón do profesor e dice que se non foi e non foi. O rapaz é de boa familia, e que se non foi, que non foi. Ten razón, é dunha gran familia. Así que non foi, non foi. Usted non se preocupe. Se non aparece o que eu escribí, vamos parte. Bos días. Bos días.